Pasaban as 12 da noite do pasado luns en plenas festas chantadinas cando o ceo da vila se encheu de luz, un ano máis coa sesión de fogos artificiais. Unha gran variedade de formas e cores iluminaron Chantada nunha noite despexada que permitiu que o público puidera ver os fogos con total claridade. E iso que esta sesión case non se puido levar a cabo debido a un problema cos permisos, pero finalmente solucionouse, cun resultado máis que satisfactorio como poden ver. Sería unha mágoa que a vila quedase por primeira vez sen este espectáculo visual. Deixámolos con máis imaxes destes fogos artificiais das festas de Chantada 2013.